O rei Felipe VI presidiu esta mañá os actos de conmemoración do 300 aniversario da Real Compañía de Gardamarinas. A cita comezou cunha parada militar na que o monarca recibiu as honras de ordenanza dos buques participantes. Un buque de la Armada, neste caso el Tornado, llevaba a bordo a su Majestad el Rey y demás altas autoridades. Entonces venía navegando hacia adentro, ¿no?, hacia el puerto de Marín a poca velocidad, y el resto de unidades de la Armada, que eran 8, han ido pasándole, iban, digamos, en línea de columna, y han ido una a una rebasándole, a la vez que se le rebasaba, pasando muy cerquita, unos 50 metros, ¿no?, entre buques, efectuaban el saludo a la voz. Polas augas da ría de Pontevedra pasaron buques como Juan Carlos I, a fragata Santa María, o buque de aprovisionamento de combate Patiño, o submarino Tramontana ou o buque de acción marítima Tornado. Este último foi o que trasladou ao monarca durante a revista, acompañado polo seu pai, o rei Juan Carlos, a ministra de Defensa María Dolores de Cospedal e polo almirante xefe do Estado Maior da Armada, almirante xeral Teodoro López. El saludo a la voz, no sé si, bueno, es muy gráfico, muy bonito, consiste en que la dotación, que está formada en cubierta, cuando está llegando a la altura del buque al que se le va a rendir honores, se da la orden y se distribuyen todos a lo largo de todo el barco, ¿no?, de toda la cubierta. Entonces es muy bonito, ¿no?, sobre todo ahora que vamos de uniforme de verano de blanco, pues ves a toda la dotación repartida de proa a popa. Y cuando están los barcos tanto avante, ¿no?, a la misma altura, se ordena el saludo militar y se dan los vivas, que los da el puente, y contestan la dotación, gritan vivas potentes desde donde están. O acto continuou cara ao mediodía, desta volta en terra e no patio da Escola Naval de Marín. Felipe VI pasou revista ao batallón de cabaleiros alumnos e tras a salve mariñeira celebrouse a homenaxe aos caídos. O desfile do batallón de alumnos e un desfile aéreo da flotilla de aeronaves da Armada pecharon o multitudinario acto que deixou ver a numerosas autoridades na Escola Naval Mariñense.